Este documento, Reflexión Estratégica sobre a Cultura Galega, penso que se pode definir como un libro verde, no sentido que é o produto dun diálogo moi intenso, moi amplo, moi aberto co sector cultural galego, que se fixo ao longo de máis dun ano con moitos textos, foros de debate e intervencións, e o resultado creo que se pode resumir en ser un diagnóstico da situación. A cultura galega é unha cultura que forma parte sustancial da identidade do país, pero ao propio tempo debe ser entendida como unha aposta e como unha ocasión, unha oportunidade para proxectarse cara fora, de modo que o documento insiste sobre a idea de adaptar a cultura a un contexto dunha sociedade democrática de masas terciarizada e alfabetizada, e non considera a cultura como un produto de élite, senón que de estar ao alcance de todo o mundo, e tamén que todo o mundo pode participar na súa propia creación. O documento insiste moito na necesidade de mudar os sistemas de gobernanza da cultura, incluindo sistemas de avaliación, planificación para evitar solapamentos, para xustamente aforrar, en moitos casos, gastos innecesarios. Creo que se insiste moito, e creo que é verdade, na idea de que é un sector que permite pensar que se pode sair da crise mellor con cultura e investindo en cultura, porque investir en cultura como sector estratégico é investir nunha especie de software da nosa propia sociedade para o futuro. E, finalmente, creo que a cultura, xa que formou parte esencial da propia identidade de Galicia, é tamén unha marca país extraordinaria. Creo que a cultura pode contribuir a articular e darlle argamasa moito máis forte á acción exterior e a diplomacia chamada cultural, o soft power, que en casos como o que estamos considerando de Galicia serían esenciais para poder tamén presentarse no mundo. De modo que o documento mira cara adentro, mira cara fora e, sobre todo, mira cara ao futuro.